Os técnicos do Concello de Ribeira seguen a traballar contra reloxo para contestar o novo requirimento de Portos de Galicia, o cuarto xa, para tramitar a autorización das atraccións de feira. Entre os novos informes demandados figuran os planos de localización das atraccións, escenarios ou mesmo os baños, así como un plan alternativo para o funcionamento do porto. Eu quero deixar moi claro tanto a cidadanía como aos membros de Portos que aquí que fai as contestacións son os técnicos municipais que en algún caso levan moitísimos anos, algún preto de 20, facendo este tipo de contestacións e nunca se encontraron nesta situación na que sistemáticamente se van solicitando novidades que ademais nunca se solicitaron a todo agora, é dicir, a colocación de os baños nunca foi unha cousa que lle preocupara o máis mínimo na celebración das festas a Portos de Galicia, o facer un plan alternativo para o funcionamento do Porto de Ribeira nunca se solicitou, ademais entendemos que, bueno, vamos a facelo, vamos a presentalo, pero tampouco entendemos que deba ser competencia municipal nin tampouco de algunhas áreas do Concello decir como ten que funcionar alternativamente o Porto de Ribeira, senón que debería ser o propio Portos de Galicia o que valorara esa situación. Dende o Concello darán resposta ás demandas de Portos, malia consideralas excesivas, posto que nunca antes se fixeran tantos requirimentos nin o Concello de Ribeira nin a ningún outro de Galicia. Creo que é unha situación excepcional que se está provocando por un empecinamento, eso non ten, toda a cidadanía de Ribeira é consciente e creo que incluso da comarca xa, porque o lío está tomando unhas dimensións que moita xente xa se está preguntando que é o que está pasando aquí. Aínda así, confían en obter finalmente a autorización despois de que Portos procederá a modificar algunhas das zonas vermellas, o que supón un pequeno avance de cara á instalación das atraccións no recheo portuario. Ata certo punto, non de todo, fixeron unha modificación das zonas, polo tanto vamos avanzando, aínda que pareza que os requerimentos nos están frenando, polo menos temos certos avances e nós mantemos a esperanza e as ilusións de que, bueno, finalmente se acabe autorizando a celebración como viña sendo habitual e podamos facer todo como se fixo sempre, como se fixo toda a vida.